Solinas está loucas, teñen os adultos humanos, o que me tocou. Esta noite estuve cismando cos coches, Ladeira ben, Ladeira vai. Nunca quixen soñar cas nubes de coceu azul. O iso cativo que tive que guardar, os cocodelos non paraban con dinosaurios e tiña cara de felicidade. E avións ben grandes e ben feos, e potentes grandes e ben afiados. Temos que fazer revoluciones. É todo aburrido, previsible sobre todo nos adultos. Eu creo que o noso objetivo é facer felices grandes, entonces se escuta. Pois veña, que de modo tiña peinados hai un congresionados e outras cosas que teñen que ver coa fantasía. E seguro que axudaremos a facelos máis felices. Ven un mago! Bueno, é moito dicir. Pois eu pensei que era humorista. Temos que respetar para que nos respeten. O primeiro é agocharnos e por a orella á espreita. Valerei como un pai, e traballarei na lata de zapatos, como un mago, un desastre. Seguramente tens que practicar máis, porque faz desaparecer unha pomba e ofrece un paquete de flocos de millo. Non ten xeito. É que os nervos non axudan, pero de todos os xeitos é un despiste que ten calquera. E o día que me puxeches unha cadea por todo o corpo e perdiches a chave e tiveron que vir os bombeiros para desatarme. Pois tamén estás ti hoxe, roñosa. Solo falo de feitos. Sabemos o teu problema e temos a forma de axudarche, pero tens que facer o que che digamos. Están falando con Mauro Roberto, e a súa axudante Sabrina, que é divina. Menos historia, que sabemos todos que somos alguén que ve todo. Así que se queredes axuda a escoitar atentamente. A min dame que estes Erasmus teñen boa intención. Por certo, eu sempre confiei en que existíades de verdade. Sabémolo, utilizades demasiados animais no espectáculo. Teneros cansos e tendes queixos de varios cuellos. É que lle digo que se metan na trampa do chapeo, pensamos que lle dá a gaña. Fainos caso, ten moitas cousas que facer. Grandes trucos como cartas, panos de papel e moitas máis. Daremos as claves básicas. Deixanos polo menos un. E que os dous nos usa ver a cara de sorpresa dos nenos, non? De desilusión. Solo aceptamos os elefantes. Como para meter un chapeo. Ese chapeo está valero, verdade? Claro. E non monetizades, que a nosa xente non nos ve. Por vinde connosco, por favor. Será divertido. Mellor vivir o aire libre que vivir nunha cachorra. Veña, se va fantástico. Pero sin meniños. Por suposto, beixos, Roberto. Sabrina, aos trarnos. Ben non son os baratinos, e non cobran ninguén. Só con o merque que utilizo ben. Aguardar, para un viaje só na casa. Facer un mundo mellor cos ollos pechados. O que non queira, non pasa nada. Pero se queredes compartir unha parte disto, pon que quero celebrar algo, ou estou pasando mal. O solo por se alguén queira compartilhar. Que ninguén veña a pedir nada material. Nin coche, nin bicicleta, nin tampouco cachorrito. E se alguén ten algo que lle manque, que lle cambiar a experimentar, o que queremos, o que cansa, queremos que se vaya xa. Está rapeando. Dan pedaciños de lúa que cando te meten na boca consigues o que ti queiras. Sempre cando se xa algo que non afecte para mal aos demais.
Aqueles podense tomar a calquera hora, pero de noite son os máis bons porque están fresquiños. Teño un pesar para unha persoa que quero. E non sei como axudar. E por eso pido un bico de lúa. Pois eu necesito un desexo, algo que non sei como lograr. Sei mellor pedido que traballar duro para conseguirlo. Un soño. Teño feito os planos do cohete para chegar á lúa, pero non sei como fabricalo. É para mí, ninguén me quere. Eu sí, seguro que sí. Sentidos para medir. Podo probar? Pois claro, pero os bicos de lúa collen ciúmes. Prefiro correr ese risco. Non me des moi forte, por si me rompes un oso. Se eso sucede, xa verás, mo acudes a mí. Pareces un meniño pequeno, tens que madurar. Pois a mí encántame ser unha cativa. Ser adulto ten que ser un auténtico tostón. Pa xente, digamos, madura, eu non traballo, perdendo inocencia e creatividade. Esa aperta desexada, máis soldado. Que rica. Pois toma este biquiño que compartirá con quen ti queiras. Señor dos desexos, ven buscar o fin das guerras, da fame do mundo e do sofrimento dos cativos. O que pides é moi nobre, pero moita xente pide iso como para quedar ben ou dar un lavado de imaxe. Que me dis que non teño corazón? Dame ganas de dar un pisotón, cabeza de melón. Tranquila, que estás con do que non te irá a funcionar, aí non é nada bo. Canto queres, pero para xa. Podo pagalo. Queres uns tiros de chocolate? Pois quero que sexes adulto. Pides moito. Pero se os adultos traballarán arreo para conseguir desexos, non sería un utopia. Tamén tens razón, pero estou ben como estou. Ti fai o que podes. Se verei capento de que é posible. Teño un desexo, pero que queren de ti é eu. É que son moi tímido, digo a orella. Que me faz cosas, que me parto, tú estás louco. Xa sabía eu que eres un mentireiro, pero tamén non é unha cousa tan extraña nin difícil. Claro, como a película non real. Eu só non pedía unha fonte, cara. Non é que se podía, só pedía unha obriña de camisa. Ves, cada mono se pode ser. Chao, te voy a cerrar. Éxito total. Que queres de ilusión? Ata o número a desaparecer. Sabrina, sei o ben, teño ganas de cantar. Menos mal que fixer un buraco, porque se non me salía dentro dun ano e medio. Estamos no mercado de fantasía, pero hai nubes negras. Despois do sol ven a choiva. Os trasnos todos os mercados. Esto máis ben para nenos e nenas, entendedelo non? Pois non, pide un desexo, rir. Que me deixen dormir ata que me farte. Pero se tens os ollos pechos. Grandes os clientes amolados. É difícil contentar a todos. Veredes como eu o consigo. Estás toriño. Ollos pechos. E titulades anos, e que a esencia sexa nova. E que non foseste a oscuridade en vos, e que sempre queda a luz en fase. Pois nós axudamos co conxuro da formiga. Entra pola nariz e sale pola barriga. Se unimos as ilusións será mellor. Todo está en nós. Trasnos, desexos, ilusións e ata máxia. Pois comezamos a soñar.
cuidado, que estamos en edad. Non hai nada que temer, somos nós dous para proteger todo o mundo. Calquera se mete comigo, xa levo moitos de tiro. Somos número 1 do gremio. Ademais, concretamente, este sitio é o máis tranquilo de todos, aunque vexo caras sospeitosas. O caras difíciles de ver. Hainas moi serias e ao mesmo tempo enfadadas. Pois a min chérame o turrón. Tiro, A que se deberá isto? pois que estamos no radar. Pois será. Que xixi. Dos policías rebeldes. Uy, qué peluca. Ay, Dios mío. Cuando llegan estas fechas siempre corres, para arriba o para abajo. Estoy cansado. Tengo los pies hechos polvo, a ver si Papá Noel me trae unas zapatillas nuevas. Me da la sensación que nos olvidamos de algo. Tengo la lista, vete diciendo. El gas, cerrado. El agua, cerrado. La luz, automáticos bajados. Pues ya está, a disfrutar. Pois non sei que dicirche. Está todo en silencio. E as pesadas das nosas irmáns non están. Pero non esqueza que sen ela non temos cosas importantes. Como, por exemplo, a comida, que nin sabe freír un ovo. Espera que me mirara no era para facer a miña especialidade culinaria máis grande. O máis que fixo algún día foi un bocadillo de atún. Estaba entrando unha fame grandísima. Desastre total, acábase o mundo, non hai nada, neveira vacía e apagada. O que quere decir é que temos que avisar para que enchan. Pero se non hai ninguén, os móviles, na maleta, que xe menos de vacacións. E o fixo, averiado. A porta da entrada, pechada, e as chaves perdidas a semana pasada. Así que estamos solas na casa. Non se rompería un oso. Mira ter que lamentar, xa non se pode roubar como nos man. Ben, que isto que quere cantar. Según os coito outro día, ponose de vacacións, e non hai ninguén. Agora que penso, ti non quedaste facer unha copia das chaves que roubaramos? Esquecinos, pero tes un número estupendo. É máis cómodo que calquera deses caras. Tes moito claro, veña, ollo. Ti por ali non por alá. Asiñas, mi fame. Mira, pura. Supostamente nesta casa non hai ninguén. Debe ser un gato ou un caderno. E que non así. Está tirando con todo. Pon a orella e verás o que sucede. Non sei como funciona o alarme. É que agora son moi modernos. E saben matar o pedigrí no animal e non só. Se che parece, damos outra volta. Feito. No pasa ningún taxi para llevarnos al aeropuerto.
Pois colle unha sábana e fregamos que somos fantasmas. Vale, pues tipo a la derecha o por la izquierda. Non me fagas nada, por favor. Eu non quería, pero chille que non sei que había que limpar. Eso estou facendo. Que no, e para que metes as cousas no saco. Non me estaredes roubando. Que gracioso. Non, home. Home, soy fantasma. Como que aquí non hai ninguén, somos empregados. Dame que non. Instrucción fantasmagórica. Sabemos que aquí viven uns irmáns e son os nosos amigos. Podedes preguntar. Xa o fixemos, e como sabemos que mentides, xa sabedes o que vos toca, que é vir connosco. Mira que raro. Unha pantano con zapatos. É que é o inverno, e fai frío, Unha pantalma está tremendo. e que alerxia por Deus. E ahora que paredes valentes. Nós vamos ter un sitio que quedamos no combate. Mirad, vai ver a lámpada. Pero se non hai lámpara. Brincaos! Ahora marchan todo ao colegio, corren. Mira, están pedindo axuda. E non dejarían a televisión acesa? Claro, los animales están vendo unha de medio. Non creo. Pues tenemos que entrar. Pois tiramos a porta abaixo. Por 2 a de 3. 1, 2, 3. Vai. Pues no, Letona, vamos a brincar. No, que la Natalia, mejor. Pero si no está ninguna de las dos. Eso significa que no las hemos olvidado. Y por eso están solas en casa. Faltábamos no las 3. Mira para Chan, que hay una pel de plátano. Casi cae el Chan. É unha mentira. Que vamos a hacer? Paramos de niño. Pois eu xa non corro máis. Que castañazo. Non temo. Queda detida, señorita. E vostede tamén. Precisa ilusión e moito cariño está tentando guiarnos neste fermoso camiño da interpretación, a pesar de que ás veces non lle poñemos dor. Grazas por axudarnos a perder a vergoña, a traballar en equipo, a expresarnos con liberdade e a disfrutar o maravilloso mundo do teatro. Cada ensaio, cada consello e cada sorriso deixa unha pegada que vai moito máis alá do escenario. Un forte aplauso e con vostedes o profe Manolo e os nenos de infantil primeiro e segundo. Buenos días. Bueno, tamén tan cara especial, dar as gracias a todos os pais, a todas as nais, que a verdad que Campa está facendo un bo traballo,
gracias ao colexio, a Maite, a todos os mestres do cole que fan que isto sea moi divertido, que eu estaba pensando antes que eu pagaría por estar aquí hoxe e pasar tamén. O bailo... Bueno, vamos a facer unha obra que chamase, unha obra que é un conto meu, que chamase O Xigante. Tiñamos pago outra máis, pero decidimos, por un pouco en serio, facer un poquinho máis adiante porque estamos facendo cosas que requieren un tempo. Vale, esta obra chamase O Xigante e vamos a chamar O Xigante do Arroz. Aquel gigante era temido aparte, el gigante era tamén moi lambón, gustaba de moito comer. Quero agua. Quero tortilla. Quero asno. Quero agua. Tiña unha amiga, ou máis ben unha prisioneira, chamábase Sofía. Sofía, ven. Contame un conto. ¿Cuál? Con Pelucita Roja. Había una vez una nena. O gigante estaba dormindo, Sofía marchábase, pero despertaba e volvía. ¿A dónde vas? ¿Dónde vamos aquí? Contame una canción. Estrellita, ¿dónde estás? Entonces un día, Sofía, que si pudo marchar, falou cos seus amigos do pobo a ver o que podían facer para topar o punto débil do xigante. ¿Dónde vas, Nata? ¿Paseo algo? No. ¿Dónde te vas preso? Paseo
ese xigante que foi buscar árboles para facer unha fogata. Había algo curioso e é que cando pasaba por os prados non iba nunca por onde había estradoques. Eso era o realmente curioso. Non quería ver os estradoques. O xigante quedou dormido. Entonces Sofía foi dos seus amigos e recolleron todos os estradoques que puideron. Centos, miles de estradoques. E despois xa esmagáronos. Por último, botaronnos no bidón da auga do xigante. O xigante bebeu a auga, caiu e quedaron os habitantes do Arauco libres do xigante para sempre.